A fin de semana en Cambados estivo marcada pola vaga de roubos e intentos que salpicaron o concello. Arrincou unha noite do venres, cando os ladróns causaron danos e roubaron en 2 vehículos aparcados na avenida de Vilagarcía. Despois entraron no centro de A Merced. Un dos ventanales laterais, sí, entraron por aí, revolveron todo no local dos xubilados, tamén na cafetería. E xa digo, nos despachos da primeira planta. Na segunda planta intentaron cun martillo, non foron capaces de botar a porta abaixo, entón pois non. Foi máis a desfeita que fixeron os desperfectos que o propio cousas de valor que pudieran levar en sí, porque evidentemente ali, salvo os ordenadores, non había nada tampouco. A Garda Civil xa traballou nas instalacións para intentar localizar pistas que sinalen os responsables. A Garda Civil, me imagino que para recoller huellas, nós polo de agora non podemos tocar nada, polo cal non sabemos exactamente que é o que falta, pero que si a simple vista pois parece que se notan en falta algúns carnes xoves. Segundo a alcaldesa, as forzas e corpos de seguridade traballan coa hipótese de que esta vaga de roubos foi cometida polo grupo responsable dos asaltos que se produciron na Rúa Real Cambadesa a principios do mes de outubro. Claro, é que intentaron entrar en varios sitios. Os que intentaron entrar foron os mesmos que intentaran entrar tamén nos diversos locais da Rúa Real. En principio, presuntamente, son as mesmas persoas, por declaración de unha persoa. O percorrido dos ladróns continuou o sábado. Pola tarde rexistrouse un roubo nunha vivenda de Amodia. Neste caso estragaron a caixa forte e levaron unha importante cantidade de cartos e xoias. Finalmente, na madrugada intentaron acceder a un establecemento do centro cambadés.